Bueno, estamos neste mes de xuño pechando un proceso que iniciamos ou dándolle continuidade a un proceso que iniciamos co sexto Congreso da CIGA, un proceso de renovación dos órganos de dirección da Central Sindical, así como un proceso tamén de debate, de avaliación do que é a situación socioeconómica, a situación política, a situación sindical, cal foi o traballo da CIGA nestes 4 últimos anos, así como cales son ou que perspectiva nos poñemos de traballo para os próximos 4 anos que veñen. Non? Neste sexto Congreso da CIGA fixemos unha avaliación moi detallada do que é a crisis económica, quenes foron os causantes da mesma, porque se deu esta situación de crisis económica, cales son as consecuencias que está a ter para a clase traballadora galega, así como tamén cales son as consecuencias que están a ter as políticas promovidas pola Unión Europea ou tanto polo Goberno Español como por parte da Xunta de Galiza. Non? Entón, nesta avaliación que fixemos, mirábamos que realmente a crisis económica a quen está realmente facendo mal é a clase traballadora e non os responsables da mesma, e que as políticas que se están a promover por parte da Unión Europea e dos diferentes gobernos son políticas que non só non están axudando a que saiamos da crisis económica, sino que todo o contrario, están a provocar máis recesión, máis desemprego e máis desigualdades sociais. Son políticas que están fundamentalmente enfocadas non para facilitar unha saída á crisis económica desde unha perspectiva favorable aos intereses da maioría social, que somos as clases traballadoras, sino que son políticas que están pensadas fundamentalmente en que quen se beneficie da crisis económica sexan os mesmos que a provocaron, os grandes grupos económicos, os especuladores, as oligarquías financieras. Nese camiño son as políticas que se están a facer, e se vos fixades, todas elas teñen esa orientación. As diferentes reformas laborais que se fixeron, pois o único que están a provocar é que haxa máis despedimentos na medida en que facilitan o despedimento, están a provocar unha caída importante dos salarios, mentre se incrementan de forma significativa os beneficios, e nesta situación de crisis económica as empresas non só non están a perder, sino que están a ganar de forma importante pois máis recursos e máis patrimonio. Tanto é así que por primeira vez na historia, no ano 2012, pechabas un ano no que o Produto Interior Bruto de Galiza, o peso do que teñen os beneficios empresariais, supera en 3,5 puntos o que son os salarios, o peso dos salarios, o cual quere dicir que a crisis económica é evidente que non está afectando por igual a todo o mundo, e aquí hai quen se está beneficiando desta crisis e son os mesmos que o provocaron, que son os grandes grupos económicos e o capital especulativo. Pois ben, un pouco a esta filosofía de rebaixar salarios, de precarizar condicións laborais, de recortar dereitos, de privatizar empresas e servicios públicos, obedece o debate que de novo temos sobre o tema das pensións. Cir, vedes que é un tema recurrente. Cir, o tema de que o sistema público de pensións non ten futuro, non ten saída, non é viable, non é nada novo. Non é nada novo. Xa durante os anos 90 do século pasado facíanse referencia que no ano 2000 o sistema público de pensións iba a ser un sistema en quiebra, polo tanto que había que facer reformas importantes no mesmo. Bueno, non só o sistema público está en quiebra, sino que deu superávit e hai hoxe un fondo de reserva da Seguridade Social que vai máis alá dos 60.000 millóns de euros. Polo tanto, non é certo esta campaña permanente que hai de que o sistema público de pensións é un sistema que corre perigo e que, polo tanto, hai que facer reformas importantes nel. Reformas que, como vedes, van todas orientadas fundamentalmente a dificultar o acceso ás pensións, a retrasar a edade de xubilación e a reducir a cuantía das pensións. Pois ben, isto non é casual. O debate sobre as pensións non é un problema técnico, é un problema ideolóxico, é un problema de modelo, é un problema no que se están xogando miles de millóns de euros. Os sistemas públicos de pensións
movilizan miles de millóns de euros que ten moito interés o capital privado en meter man en eso, fundamentalmente a banca. Os informes estes que hai de expertos, que son os que se utilizan para xustificar estas reformas das pensións, estamos falando de expertos que a maior parte deles están vinculados á banca e ás compañías aseguradoras. Polo tanto, non son informes neutrales, son informes de señores que están pagados por aqueles que se pretenden beneficiar precisamente da reforma das pensións, da reforma do sistema público de pensións, cunha finalidade moi clara, que favorecer os sistemas privados de pensións. Hai un informe da Dirección Xeral de Seguros, que é unha entidade que depende do Ministerio de Economía, que vai a entregarse por parte do Goberno xunto con este informe deses expertos que estuvo salindo estes días no medio de comunicación, vai se enviar este informe desta Dirección Xeral de Seguros a Comisión do Pacto de Toledo. En ese informe, casualmente, o que se fai é facer as propostas, recóllense as propostas que ten que facer o Goberno, que ten que aprobar o Goberno para incrementar o sistema complementarios de pensións, os sistemas privados de pensións. E falan xa de cantidades. Falan de que os fondos privados de pensións, as compañías aseguradoras, manexan no Estado español do orden de 300.000 millóns de euros menos do que a media na Unión Europea. Polo tanto, hai que promover medidas que favorezcan os sistemas privados de pensións na perspectiva de que no Estado español os fondos privados de pensións e as compañías aseguradoras manexen do orden de 600.000 millóns de euros. Eso é o objetivo ao que pretenden chegar. Por eso están permanentemente insistindo en que o sistema público de pensións non ten futuro, para que a xente que teña capacidade de aforro se vaya aos sistemas privados de pensións. Este é o que hai de fondo neste debate. Tanto é así que o Banco de España, que en vez de preocuparse realmente de facer seguimento do sistema financiero español, o que está permanentemente adoctrinándonos con aquelas políticas neoliberales que lle interesa o capital financiero, fala xa de que o sistema público de pensións vai ter unha caída moi importante no que son as pensións públicas, e polo tanto hai que ir a empezar a pensar que temos que ter pensións complementarias no sistema privado. Pero como moitas veces non lles chega con esta campaña publicitaria, teñen que ir a feitos prácticos, e os feitos prácticos é reducir as cuantías das pensións públicas, e falan xa de establecer un sistema obligatorio nas empresas para crear fondos privados de pensións no ámbito das propias empresas, que de alguna maneira nos obliguen aos traballadores e traballadoras a integrarnos xa nese mecanismo, que o único que interesa e o único que favorece é evidentemente a banca e os que especulan con eses fondos privados. Pois esta é a realidade que temos por diante. Outro dos aspectos que tratamos tamén de forma importante no noso 6º Congreso ten que ver con todo referido ao emprego e, polo tanto, tamén ao desemprego. Estamos chegando realmente a cifras de desemprego moi alarmantes. Aquí se está a dar unha destrución do noso tecido productivo, de sectores básicos para o noso desenvolvemento económico, de sectores nos que temos man de obra cualificada, nos que temos unhas condicións laborais e salariais con respecto á media noutros sectores, pois máis ou menos decentes, é dicir, que se está dando un tipo de destrución de emprego que vai ser moi difícil de recuperar de cara ao futuro. As consecuencias isto para o noso país son realmente nefastas. Destrúese o pouco tecido productivo que temos e condénase a xente moza a ter que emigrar e a producir riqueza noutras partes de Europa, noutras partes do mundo e non aquí precisamente no noso país, que necesitábamos moito precisamente desa man de obra cualificada para poder sair desta crisis e poder xenerar desenvolvemento económico aquí en Galiza. Bueno, isto non se está a dar
Antes dábase aí unha cifra no vídeo. Nos últimos 4 anos, máis de 77.000 menores de 35 anos, mozos e mozas galegas, tuveron que emigrar a outras partes do mundo na busca de traballo. Isto está a provocar, polo tanto, un deterioro enorme da nosa economía e está contribuindo tamén á perda de poboación e ao avellentamento da poboación do noso país. E isto non é nada novo, tamén hai que dicilo. Galiza leva séculos padecendo problemas de emigración e iso ten unhas causas. Ten unhas causas que cómpre que teñamos moi presente e ten moito que ver ca falta de capacidade de decisión que temos os galegos e galegas, ca falta de soberanía, co feito de que o noso Parlamento, o Parlamento galego, non teña competencias fundamentais en materia de políticas fiscais, en materia de políticas financeiras, en materia que teña que ver ca defensa dos nosos sectores productivos e esas políticas que condicionan o desenvolvemento dos nosos sectores productivos proveñan ou ben do Parlamento Español ou ben do Parlamento Europeo. Desde instancias que lles preocupa moi pouco o desenvolvemento do noso país, que lle preocupa moi pouco a calidade de vida das nosas clases traballadoras, e, polo tanto, temos que ser conscientes que é fundamental que os galegos e galegas teñamos capacidade de decidir, que o noso Parlamento teña soberanía para poder defender sectores como o sector naval, o sector pesqueiro, o sector da conserva, o sector gandeiro, sectores que son básicos para o noso desenvolvemento económico e que eu teño o firme convencemento, nós temos na CIGA, o firme convencemento de que se esas políticas que nas dirixira fose realmente o Parlamento galego e non o Parlamento español ou o Parlamento europeo, bastante mellor nos sería e bastantes máis posibilidades que tendríamos de salir da crisis económica desde unha perspectiva favorable á clase traballadora galega e non o que está a pasar hoxe, que están destruindo o noso país en función dos intereses alleos á nosa propia realidade, mentras o goberno do señor Feijó mira para outro lado ou dedicas a botarlle culpas á Unión Europea ou ao goberno español ou ao anterior goberno ou bipartito e non fai absolutamente nada para mudar unha situación tan dramática. Bueno, isto é, por desgracia, a realidade que temos diante, a realidade social e a realidade económica. Ora, é unha realidade tamén que temos que afrontar con valentía, non nos queda outra. Eu creo que o que vimos nese vídeo demostra que levamos 4 anos combatendo con moita dureza esta situación tan dura para o que é a nosa clase traballadora. Ora, é unha situación tamén que temos que ser conscientes que non vamos mudar en 2 días. As políticas que se fixeron hasta agora por parte da Unión Europea e por parte do Goberno Español e da Xunta de Galiza que teñen un carácter tan profundamente antiobreiro e antisocial, van a continuar con elas. Non tedes máis que ver o que di o Fondo Monetario Internacional ou o que di a Unión Europea, que hai que seguir abaratando o despedimento, que hai que seguir reducindo salarios, que hai que seguir modificando o sistema público de pensións. Eles van a continuar con esa política. Polo tanto, a única maneira de que iso non sexa así é a través de mellorar a nosa organización. Nos insistimos moito neste Congreso na importancia da organización. Non nos estamos enfrentando a 4 cheiñas. Estamos enfrentando a todo un poder económico e financeiro, a institucións que teñen un enorme poder. Polo tanto, iso non o vamos a mudar desde posicións pois de debilidade, desde posicións de entreguismo, desde posicións de colaboración co poder. Iso só podemos mudar desde ir acumulando forzas á clase traballadora en todos os ámbitos, nas empresas, na rúa, nas institucións, acumular forzas. Somos máis que eles e, polo tanto, temos que conseguir que estas políticas se modifiquen, pero para iso é fundamental mellorar tamén os nosos métodos de traballo e poder afrontar a loita contra estas políticas tan obreiras, tan antiobreiras, desde unha postura de forza e a través de grandes mobilizacións e de cada vez sexan máis
os sectores da sociedade que se conciencie de que só a través da movilización social podemos mudar estas políticas tan profundamente antisociais. Bueno, pois con esa perspectiva temos que traballar nos próximos 4 anos. Eso é o que temos por diante todos e todas aqueles que estamos ao frente da CIGA e, polo tanto, tamén a dirección da CIGA aquí en Vigo e a nova dirección que va a deselixir nesta Asamblea Comarcal. Eu desexolles, polo tanto, a estes compañeiros e compañeiras moito éxito no seu traballo, porque vai ser un éxito para todas e todos nós, e, sobre todo, darlles moito ánimo para enfrontar unha situación tan difícil, pero que eu teño firme convencemento que se realmente todos e todas nós nos poñemos a traballar con esa perspectiva, temos todas as de ganar. Nada máis, moitas gracias, moito ánimo e adiante. Aplausos.